Eu compro en Carballo porque me gusta que cando entro nunha tenda me saúden polo meu nome. Eu compro en Carballo porque en Carballo hai de todo. Eu compro en Carballo porque me gusta comprar nas tendas dos meus veciños, a de Isabel, a de Jorge, a de Belén. Eu compro en Carballo porque podo ir andando a todas partes, e se é preciso usar o coche, sempre teño onde aparcar. Eu compro en Carballo porque podo probar, mirar, remirar, pensalo, volver. Eu compro en Carballo porque cando compro quero ver, pulir, tocar, escoitar. E mesmo saborear. Comercio de Carballo, para comprar cos 5 sentidos. Concello de Carballo. Eu compro en Carballo porque me gusta que cando entro nunha tenda me saúden polo meu nome. Eu compro en Carballo porque en Carballo hai de todo. Eu compro en Carballo porque me gusta comprar nas tendas dos meus veciños, a de Isabel, a de Jorge, a de Belén. Eu compro en Carballo porque podo ir andando a todas partes, e se é preciso usar o coche, sempre teño onde aparcar. Eu compro en Carballo porque podo probar, mirar, remirar, pensalo, volver. Eu compro en Carballo porque cando compro quero ver, pulir, tocar, escoitar. E mesmo saborear. Comercio de Carballo, para comprar cos 5 sentidos. Concello de Carballo.
Depois desta fermosa interpretación de Xavier Lemos, Patricia Camino, Xairo Campos e Eduardo Coma, que volverán a actuar ao remate deste acto, tomo palabra para presentarme. Chámome Sergio Varela e sou o presidente da Comisión de Festas dende o ano pasado. Pensaredes vos, pues vai a estrella, non? E a razón non vos falta. En realidade, a miña foi unha estrella a medias, porque levo moitos anos levando vinculado a organización das festas do San Xoán. Por iso, quixera comenzar agradecendo e louvando o legado da miña antecesora, neste caso, María José Souto Quesal, que debe estar por aí, se non me equivoco, e de todas as compañeras e compañeros que durante estes anos formaron e pasaron pola Comisión de Festas, non? Aseguros que o traballo é sempre moito, non sempre recoñecido, é moi mal pago, non? Pero a min, desde un posto ou desde outro, é un orgullo formar parte desta comisión de un pobo como Carballo e para as festas deste pobo, non? Se este fose un acto normal, ainda que xa non se sabe moito que é a normalidade nestes momentos, pois a min tocaríame dar consignas principalmente destacar as actividades centrais dos programas das festas. Pero este ano non hai festas. Decidimos suspendelas porque había que suspendelas. Por responsabilidade, porque a lembranza das vítimas da pandemia segue estando moi presente e porque a guerra contra o coronavirus non está gañada. Por iso, se temos que pensar outro ano en festas, sin festas, pois pasamos. Sen verbenas, porque non poden facerse. Sen descenso do enllóns, porque non pode facerse. Sen barracas, sen procesións e sen a festa do bosque, porque nin pode nin debe facerse. Pero si compartimos a petición de Consellería de Festas de organizar pequenas actuacións municipais con grupos locais apoiando a nosos músicos que tamén o precisan despois de tanto tempo sin poder subir aos escenarios. E sobre todo, co convencemento de que as batallas as imos librando e gañando e vamos a conducir a vitoria final e que no 2022 será un gran ano para o San Xoán e para Carballo. Falaba ao principio da miña fallida estrea como presidente da Comisión de Festas, un dubidoso honor que comparto coa persona que vai a falar a continuación e que xora dentro de algúns anos pode ser motivo de chanza e non de mágoa. É unha honra compartir estas non festas con Maruxa Suárez, Conselleira de Festas. Con ela quedades, moitas grazas. Boa tarde a todas e todos, sanxoaneiras e sanxoaneiros, que é o mesmo que decir carballesas e carballeses. E moitas grazas polas túas palabras, Sergio. Para min tamén é unha honra e, ademais, unha enorme responsabilidade incorporarme a este equipo como Conselleira de Festas. E, ainda que nin o ano pasado nin este puidemos celebrar o San Xoán como a todas e a todos nos gustaría, no 2022 agardo poder falarnos dende o alto do palco da festa. Porque iso significará que despois de tantas batallas, por fin, como dicía Sergio, gañamos a guerra. Pero que non haxa festa non significa que non haxa San Xoán. Haino, porque é San Xoán. E como di sempre Vencio, o San Xoán marca o fin dun ciclo e o comezo de outro novo, na vida das carballesas e os carballeses. Oxalá, nesta ocasión, signifique a fin da pandemia e o comezo dun futuro cheo de apertas, de festas e, sobre todo, de saúde. Por iso, este ano, máis que nunca, temos que facer caso das tradicións e saltar as cachelas, saltalas e deixar marchar o meigallo. Temos que adornar as portas, as ventás e os balcós para non deixar entrar os malos espíritus e, de paso, para participar no concurso de flores de San Xoán, que tan boa acollida tivo o ano pasado e que queremos repetir neste 2021 con tanto ou máis éxito. Para iso é imprescindible a vosa colaboración, porque sen vos non hai festa e tampouco habería San Xoán. Por segundo ano consecutivo non vai haber unha celebración ao uso, pero sí haberá pequenas actuacións localizadas e moi controladas, como ten que ser neste momento.
no que aínda temos unha pandemia por superar. Teremos concertos en 2 barrios que nos darán pistas tamén para probar a descentralizar a festa, para que o San Xoán dese futuro de apertas, festas e saúde sexa o San Xoán de todos os barrios. Agora toca o Choriz e a Milagrosa, e tamén a Praza do Concello, onde actuará o día do San Xoán, e xa vos damos a primicia, a banda de música municipal. A posibilidade de choiva obrigounos a trasladar a presentación das festas dende a Praza do Concello a este renovado mercado de abastos, e tamén a adiar o concerto da banda. E mirade por onde, saímos gañando, porque teremos concerto da banda o 24 despois da misa. E hoxe podemos gozar con outras agrupacións musicais do Conservatorio Profesional de Música, que é outro dos nosos motivos de orgullo. Este ano apostamos por dinamizar a festa tirando dos grupos locais. Eu, como Evencio, sempre que podo, presumo do talento que hai en Carballo. E penso que temos un dos povos máis prolíficos en grupos e calidade musical. A Par, Chicharrón, Elvis Negro, Loucos, Quercos Blues, Estrobos, Tu Futuras Mujer, Versión Imposible... Todos son nomes de bandas carballesas. A algunhas poderemos escoitalas neste San Xoán feito 100% en Carballo, nos concertos que celebraremos os días 24 e 25 a partir das 8 da tarde no Choriz. No San Xoán non podíamos esquecernos do comercio, un dos nosos sectores económicos máis importantes, que tamén intenta levantar cabeza. Por iso, nesta época que tradicionalmente é de moitas vendas, intentamos animar ao consumo coa campaña A Festa Levámola Dentro. Pero tamén apelamos ao orgullo carballés, con outra iniciativa moi local que puxemos en marcha en colaboración coa Concellaría de Promoción Económica, máis de Carballo que o pan. Porque o noso San Xoán tamén é máis de Carballo que o pan. E aínda que sexa un San Xoán de mínimos, sen verbenas nin grandes eventos, a mellor festa é poder disfrutar da familia e reunirnos ca nosa xente, de redor da cachela ou da mesa, con alegría pero con xeito, sen descoidar as distancias, por moito que nos custe non dar esas ofertas que tanto botamos en falta, sen descoidar a higiene de mans, elevando sempre ben colocada a máscara. Pensade en vós e pensade nos demais. Pensade tamén en toda a xente que non poderá celebrar o San Xoán con nós e nas súas familias. Quero transmitirles dende aquí todo o meu cariño e a solidaridade do povo de Carballo. Porque Carballo é un povo solidario, aberto, diverso e tolerante. Esta mesma noite, cando se acenda o alumeado público, a Casa do Concello, que é a casa de todas e de todos, iluminarase coas cores do Arco da Vella, símbolo da diversidade sexual. Será a nosa iluminación especial deste San Xoán, todas as noites ata o luns 28, Día Internacional do Orgullo LGBTIQ+, que este ano intentaremos visibilizar máis que nunca. Por iso, entre outras cousas, estes días, tamén veredes ondear a bandeira multicolor no balcón do Concello. E nos concertos que se celebrarán tanto no Choriz como no Foro, teredes a vosa disposición un fotocall no que poderedes sumarvos á loita contra todas as formas de violencia. Neste novo ciclo que iniciamos cada San Xoán, gustaríanos que nunca deixáramos de ser un pobo solidario, acolledor e orgulloso do noso. E do mesmo xeito que non queremos perder o tren da modernidade, tampouco soltemos o fío que nos une ao noso pasado e ás nosas tradicións. Por iso, como me ensinou miña nai, mañá non vos esquezades de poñer al remollo as ervas de San Xoán, por aquí tedes moitas delas, para lavar a cara pola mañá. E cando soltemos as cachelas, pidamos todas e todos xuntos que o lume purificador nos libere do meigallo. Ese é o noso desexo e grazas a Galeatro, como ides poder ver de seguido, podemos transmitirlo ao mundo. Moitas grazas pola vosa presenza e longa vida ao San Xoán.
Xa pasaron 2 anos dende o anterior pregón. Neste tempo, pouco a pouco, fomos limpando o medo, abrindo as gallolas de fora e dentro, protexendo a quen o precisa, construindo chanzo a chanzo a nova seguridade que tanto estamos a desexar. Volvemos con ledicia a falar nestas datas da xuntanza da xente, do arrolar das palabras, do labrado con milleiros de mans humildes e traballadoras, do cansanzo dun camiño que aínda así se sabe celebrar na festa e no divertimento. O tempo non nos permitiu retornar á Praza do Concello para pregoar o San Xoán, ese lugar que tanto significa por permitir opinións, feiras, mercados, xogos e festas. Praza para falar de proxectos futuros e cavilacións de tempos pasados. Temos que saudar a chegada do verán, quen o diría? E así, de xeito especial, ir procurando os mellores avelorios e vestimentas, para vivir días que seguirán sendo especiais para disfrutar da rúa cos nosos e con toda a xente. Carballesas e carballeses, a festa chega e malia as fendas profundas das ausencias nos corazóns de quen sofre, será obrigado enchernos de ledicia. Hoxe principia un novo tempo. Hoxe principia o San Xoán, cando o lume saúda o solsticio e purifica para limpar os currunchos do desleixo nestas datas nas que o sol, ou polo menos eso é o que nos din, permitirá a partir de mañá estar máis horas cos amigos e coas persoas que se queren, cando o calor volverá a inundar Razo, Saíñas, Pedra do Sal, Baldallo ou Arnela, e permitirá gozar de novo das súas augas e limpias areas. E xa que estamos na apertura da festa, nun pregón, sin ninguén que pregoe, queremos que este acto de inicio de San Xoán serva tamén para o lucimento de novos valores en Carballo, xente emerxente, xente con ideas, xente nova, xente con ilusión. Despois de moitos anos de concursos abertos para a selección do cartel que anuncia estas datas, este ano quixemos facer esa encomenda a eses novos valores que viven entre nós e que demostran as ganas de seguir facendo de Carballo un bo lugar para vivir. Os meus máis sinceiros parabéns a ese colectivo de mozas e mozos de Carballo que asumiron a responsabilidade do deseño do cartel no que a festa se leva dentro e tamén achegan varias creacións a xeito de postal no que se pon en valor as moitas cousas que nos identifican como pobo e que tanto nos gustan. Un pobo que, como nos actualizou Xan Fraga, cronista vivo deste concello, este próximo sábado 26 de xuño celebraría o centenario da primeira interpretación do himno galego en Carballo, polo coro Cantigas da Terra, no desaparecido, ao igual que tantos emblemas carballeses, Ideal Cinema, que estaba localizado na rúa de Desiderio Varela, esquina con Camiño Novo, moi perto deste espacio. 100 anos dunha entidade que na actualidade as circunstancias vitais quixeron que presida un carballés, Ramón Iglesias Ferreiro, e que ten a Bolón, tamén carballés, director do seu actual coro. Cousas da vida, que diría Castelao. O San Xoán sempre tivo raíces profundas entre nós e en todos os galegos e galegas, e foi precisamente un 24 de xuño de 1891, 125 aniversario neste 2021, cando se celebran os Xogos Florais de Tui, nos que o noso fillo predilecto, Alfredo Brañas,
pronunciou o seu discurso onde afirmaba: temos patria, temos linguaxe, temos fe, estamos salvados. Ao igual que Brañas, diremos que nos salvará a patria, a lingua, o arrecendo a fiuncho, bilitroques, espadanas, das flores ao relento. Todas protexerán o noso povo e as nosas vivendas na noite de San Xoán serán unha verdadeira bendición da natureza para entrar nun tempo novo, porque son plantas ceibes, de reiceiras fondas na terra, das que rexeneran a paisaxe, as que cobren co seu manto calquer intento de arrogancia e enfrontamento estéril. Celebremos, pois, a milagre da vida. A ira das meigas, ben seguro, volverá a escoitar feitos máxicos e feiticeiro. A auga de rosas traerá a frescura de novos días. A algarada volverá e será para todos e todas. Moitas grazas ás persoas que fixeron posible a programación das actividades destas festas. Maruxa, Sergio, festas que levamos dentro. E quero agradecer tamén o esforzo, o traballo de todas as persoas que se comprometeron con un proxecto para todos e todas nestas datas. Moitas gracias por seguir no traballo permanente en tempos nos que a festa deixa espazo á saúde e seguridade. Vaya agora a miña lembranza e consideración para toda a xente que por razóns diversas non pode acompañarnos nestas datas. Gostaríamos que a totalidade da banda municipal pudera pechar este acto, pero as medidas sanitarias non permiten esa actuación do gran grupo en este espazo reducido. Por eso, despois do vídeo, actuarán ou continuarán os grupos que nos abriron este acto con varias pezas musicais e que eles tamén son exemplo do talento que existe. Saúdos, grazas por acompañarnos e moi boas non festas, porque o San Xoán sempre o levamos dentro. As rúas de Carballo están cheas de recordos. Lémbrome da praza do Concello, chea ata reventar nos concertos. Lémbrome cando había cachelas de San Xoán por todo Carballo. Lémbrome das noites de festa na Rúa da Estrela. Lémbrome da festa do bosque e das risas no descenso do Anllóns. Lémbrome... Creo que se nos foi das mans. Meigas de Bergantiños. Como manda a tradición, reunímonos neste solsticio de verán para poñerlle fin a este meigallo que nos está tocando ca... A xente xa aprendiu a lección
É preciso poñerlle fin a este bicho e que volva a San Xoán o ano que ven como debe ser. E que meigallo facemos no seu lugar? O de todos os anos. Unha plaga de piollos en colexios e institutos. Preparádevos, chegou o momento. Mala chispa te coma, mala chispa te dea, mala chispa che trague. Volve a festa de San Xoán e lisque a estadea. Apaga Covid, marica, chus, chus. Apaga Covid, que ten moita luz. Que ten moita luz, moita claridad. Apaga Covid e deixa marchar. Xa o vexo, xa o sinto. O bicho está a marchar. Bo traballo, rapazas. O ano que ven volve o San Xoán. E agora, os piollos.
Eu compro en Carballo porque me gusta que cando entro nunha tenda me saúden polo meu nome. Eu compro en Carballo porque en Carballo hai de todo. Eu compro en Carballo porque me gusta comprar nas tendas dos meus veciños, a de Isabel, a de Jorge, a de Belén. Eu compro en Carballo porque podo ir andando a todas partes, e se é preciso usar o coche, sempre teño onde aparcar. Eu compro en Carballo porque podo probar, mirar, remirar, pensalo, volver. Eu compro en Carballo porque cando compro quero ver, pulir, tocar, escoitar. E mesmo saborear. Comercio de Carballo, para comprar cos 5 sentidos. Concello de Carballo. Espantar as meigas co lume. Estrear roupa e saír á rúa con zapatos novos. Poñerse guapos. Enchelo o bandullo. Asar sardiñas. Comer o churrasco. Empapar a broa. E de sobremesa saborear as mejollas e o pastelón. Feliz San Xoán. Feliz San Xoán. Cuidado, arriesgado con vestido arriesgado, ¿eh? Sí, sí. Si alguien máis quere entrar na carreira, pode. Estamos a tempo, ¿eh? ¡Vamos, tío! ¡No máis, no máis! ¡Gracias, Felipe! Está a xente, ¿eh? Bueno, empezamos aquí ya. En 3, 2, 1, ¡tiramos! Ahí vamos contra mulleres. Vamos, a cosa está dura. Vamos, hombres. Las mujeres están tirando fuerte, Hoy la cosa está igualada. Parece que os casados está ahí medio que se va. Los solteros están tirando fuerte. Los solteros no van a resto los casados, Bueno, estamos listos. 3, 2, 1, ¡vamos a ello! ¿Qué hacen? ¡Hola! ¡Que te quiero Vamos a ir a ver el cuchillo, vamos a empezar. Empezamos, por lo duro. Una carta especialmente feita por Bosque. Pero eso cada uno mata lo que quiera, ¿no?